Bueno, boas tardes a todas e todos. Gracias por estar aquí. A verdad que o Ateneo de Santiago este ano parece que empeza as actividades como de película, non? Temos un festival de cine galego que está tendo un gran éxito e que mañán proyectará aquí a película O lápis do carpinteiro. E hoxe pois vamos a falar pois dun festival de cine moi particular que é o Festival de Cannes. A verdad que todo comenzou como unha parodia do Festival de francés, ese espectáculo de gran glamour ceremonial, e que aquí pois cambiou as limusinas por chimpís, os bulevares por corredoiras, os grandes salóns alfombrados por jalpóns, e as butacas por pacas de erva, que son seguramente máis cómodas. Estamos realmente ante un fenómeno contracultural que pretendía ser a contrapartida do, con mayúsculas, Festival de Cannes, e que despois de 20 anos é toda unha referencia sociocultural, incluso a nivel internacional. E, ademais, é un escaparate de singular importancia para a curtametraxe dentro do que é a cinematografía galega, española e internacional. Para afondar neste fenómeno tan particular, tan difícil de entender para moitos, pois nada mellor que traer hoxe aquí ao Ateneo a Alfonso Pato, que é fundador e director do Festival de Cannes desde o seu comenzo. E realmente Pato, máis que un xestor, é un axitador cultural desde fai moitos anos, de amplio percorrido, sin o cal é difícil comprender o éxito dun evento que nace nunha aldea rural de Galicia de menos de 300 habitantes. E, ademais, non só que naza, sino que medre e que acade realmente xa un estatus dentro do panorama dos festivales de cine. Alfonso é licenciado en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago, ten unha trayectoria de varias décadas como xornalista e director de programas culturais en televisión e tamén na xestión de proxectos culturais. Traballou como xornalista en Televisión de Galicia, en Televisión Española, no xornal El País e na actualidade en el diario.es. Ten impartido coloquios e cursos sobre festivales e xestión cultural en contextos rurais en universidades europeas como a Universidade da Sorbona, en París, a Universidade de Deusto, en Euskadi, a Universidade Católica Portuguesa de Porto, na Universidade de Santiago de Compostela, na Universidade da Coruña ou na University of St. Louis no campus de Madrid. Ten participado en moitos encontros e en diversos lados de España e do mundo organizados polo Ministerio de Cultura, a Xunta de Extremadura, o Principado de Asturias e moitas outras entidades. Bueno, realmente, como decía ao comenzo, xa van 20 anos de Festival de Cannes. En maio deste ano celébrase a 21ª edición e neste tempo o festival ten sido recoñecido con numerosos premios. O máis relevante, o Premio da Cultura Galega, que lle concedeu a Xunta de Galicia no 2019, o Premio Rodolfo Prada de Xestión Cultural da Diputación de Ourense en 2020, o Premio a Innovación Cultural do Ateneo de Ourense en 2018, o Premio da Cultura da Diputación de Pontevedra no ano 2014, o Premio da Crítica de Galicia que se lle concederon no ano 2009. Realmente tamén o pasado ano o chamado Observatorio da Cultura da Fundación Contemporánea, que é o observatorio cultural privado máis importante de España, no que participan máis de 400 críticos, expertos culturais, elixiron o Festival de Cannes entre as 5 referencias culturais máis importantes de Galicia. Só por detrás de grandes institucións como a Cidade de Cultura, o CEGAC de Santiago. E
Tamén podemos decir que figura entre os máis importantes certámenes de cultura no contexto rural a nivel de España. Se trata, como xa dimos a entender, dun festival moi especial. Os que o fan sempre dicen que posiblemente non sexa o mellor festival do mundo, pero sí que é o máis diferente. Cannes celébrase sempre o terceiro ou cuarto fin de semana do mes de maio, coincidindo co histórico de Cannes, de Francia, e con ese paralelismo entre os dous nomes comeza un día como unha broma, comezou un día como se fora unha broma, o Festival de Cannes. Era pouco menos que un xogo fonético, pero pouco a pouco todo foi collendo unha dimensión sorprendente para os mesmos organizadores. Cannes, decíamos, é un festival fundamentalmente de curtametraxes de produción galega, onde a música tamén xoga un papel moi relevante. Durante o festival, a aldea transfórmase completamente, diferentes espazos se converten en salas de proyección, adegas, alpendres, jalpóns, como les din, baixos de casas ou casas vellas deshabitadas, pasan a ser foros de cultura. Outros espazos, como as placas de casas en construción que están sin rematar, galiñeiros ou leiras, convírtense en lugares para actuacións musicais e actividades paralelas. E a xente trasládase frenéticamente dun lado ao outro en chimpín. Os pequenos tratores domésticos que tanto arraigo tuveron nas aldeas do rural galego sustituyendo os carros de bois. Decíamos que o que empezou como unha broma foi converténdose nun gran punto de cita de público e profesionais, xa que ademais do Festival de Curtas hai estreas de films, de longometraxes e de documentais, coloquios con cineastas, roteiros sonoros e un feixe de actividades que se reparten entre a aldea e o núcleo urbano de Porriño. Durante uns días, Cannes convértese nun espacio no que se produce un terremoto cultural. Frente ao glamour da Costa Azul, o Festival de Porriño ofrece altas doses de autenticidade e diversión no medio das leiras, o que xa se chama o agroglamour, que é unha das definicións que ten o evento. O Festival de Cannes toma por completo a aldea, o Torreiro, a Praza da Igrexa, convértese no centro da festa, a estrada central córtase e convértese no Cannes Boulevard, o Parque do Río pasa a ser un espazo multiusos e en todos os currunchos hai unha programación intensa e diversa de cine e música para os nenos. Os espazos cotidiás perden a súa privacidade e os veciños e veciñas cédenos para ser de uso público por uns días. O cuberto de Chelo, o cuberto do Pato, o baixo de Carlos, o baixo de Alfonso, o jalpón da Lístea. Recientemente asistíamos tamén á noticia de que unha das históricas impulsoras deste festival morría aos 97 anos aquí en Compostela. En definitiva, toda esa infraestructura rural da aldea se pon ao servicio dun evento cultural que creemos que é de primeira importancia. Hoxe o que queremos é afondar un pouco neste fenómeno e coñecer as súas interioridades da man da persona que mellor as conoce, que é Alfonso Pato, o que hoxe temos con nós. Moitas gracias. Bueno, gracias, Xosé Ramón, e gracias ao Ateneo por convidarme, sobre todo a Pancho Candela, que foi que me trasladou o convite, e, bueno, é un honor estar nunha institución como Ateneo de Santiago e ver aquí tantas caras que me resultan tan familiares, tan cercanas e coas que teño algúns moi estreita relación. Bueno, agradecido a todos por vir. Iba a contar unha anécdota que lle acaba de contar aí Andrés.
que dices que morreu a señora Alicia, que era un icono de Cans, fomos a semana pasada ao enterro da señora Alicia aí a Vilestro, porque vivía coa filla, e a pouco máis morre o cura de Vilestro no enterro. Deulle aí unha cousa, estuvemos unha hora dentro da igrexa ali. Sei que se saiu da UCI agora, pero estáse me ocurrindo, foi aquilo, bueno, en fin. Bueno, eu, en realidade, parece que vou falar do Festival de Cans, pero non, vou falar tamén de outras moitas cousas seguramente máis profundas e máis invisibles que teñen que ver cos eventos culturais cando se fan e das cousas que non se ven, non? Porque moitas veces vemos Cans é un evento que ten moita repercusión mediática, que saímos en moitos sitios, que o pasamos moi ben, bueno, pasan ben os que veñen, os que facemos menos, pero, digamos, dentro de unha forma lúdica hai un fondo moi serio, moi traballado e moi estructurado, non? Con moitas cousas que se construíron ao longo do tempo, e iso é un pouco o que quería contar, non? Eu vou facer unha pequena introducción de 10 minutos de unha serie de cousas para que despois ver un anaquiño dun documental de outros 10 minutos donde ides ver na práctica pois todo isto que vos vou contar de entrada, que o mellor non o veríades con eses ollos se non vos lo explicasen antes, non? Bueno, Cans é unha zona rural, pero un rural periurbano, que non deixa de ser rural. Como dice o meu amigo Xurxo Souto, eso do rural non existe, un término dun relato hexemónico, que existe a aldea, non? O rural foi alguén que dixo que isto que era rural e se fala de contexto rural e tal, pero en realidade é unha aldea que nun contexto periurbano, pero que non deixa de ser tan aldea como outra aldea perdida nos Ancares ou no Caurel. Que quere dicir con isto? Que non hai nada, non hai ninguna infraestructura de ningún tipo, non hai, bueno, un cine xa non digamos, non hai ningún centro cultural casi, e aquilo convírtese nunha cidade flotante na que hai, pois non sei, nun perímetro de 3 kilómetros que poñer váteres químicos, hai que poñer transporte para que a xente non traia os coches, hai que darlles de comer a moita xente, hai que buscar habitacións nos sitios onde non as hai. En realidade é unha cidade flotante ao longo de 5 días, non? Hai unha arquitecta que se chama Patricia Muñiz que fixo unha tese sobre, digamos, os campamentos desplazados, non? E que viu ver a Cans, pois, eso que tiña unha certa similitude, non? Que eran esas cidades efímeras, construídas en certa medida, as que hai que darlles servicios. E ten unha parte deso, non? Entonces, bueno, Cans está nun subval ali metido no Val da Louriña entre Porriño e Pontareas, e o mellor, pois eso, non pasamos de 400 veciños, e as proxeccións fanse en casas des veciños, non? Que son jalpóns, son cubertos, etc. Hai 10 casas distribuídas por toda a aldea en 2 zonas, cada casa acolle a 100 persoas porque non dá para máis, é dicir, inda que pasan 12.000 persoas polo festival, pero en 4 días non hai nunca máis de 1.500 persoas concentradas nun concerto, non é como un sitio de agobio tal, que despois falarei dun dos meus temas favoritos, que é macrofestival frente a festival a escala humana, que este tamén é un gran tema. E entonces hai uns métodos de desplazamento que son os chimpíns, que son os tractores que usa a xente para as labores domésticas, non? Entonces, con todo eso, pois construímos este evento e tamén unha iconografía que logo vou contar un pouco, non? Este evento construíse fruto dun traballo que parte da construción do traballo cultural en comunidade, non? É dicir, Cans é diferencial e específico porque é un traballo en comunidade, é o que nos diferencia o mellor dun macrofestival que ven, colle, monta as súas cousas, colle o saco e marcha, pero aquí traballamos todo o ano facendo cousas e buscamos que sexa unha implantación interxeneracional, non? Desde persoas de 90 anos a nenos de 8 ou 9 anos que teñan o seu papel no desenvolvemento do certamen dentro que a aldea,
E eu creo que a clave das cousas en comunidade é, sobre todo, que a xente, máis que participe, porque un pode vir e estar sentado vendo unha película e participar, senón que coparticipe, non? Que sea copartícipe de poñer ese asiento con unhas tabuas e con unhas caixas para que a xente vexa os filmes, ou que sexa copartícipe de taparlle os buracos para que non entre a luz nun baixo, non? Entón, este traballo en comunidade fai que a xente pois teña, digamos, un vínculo moi emocional co festival, non? Que eu creo que iso é unha das cousas pois máis bonitas que se crean ali. Eu mesmo, durante o festival, me emociono moitas veces porque vexo os veciños con outra atitude que non vexo habitualmente, non? Quer dizer, desde que teñen o chimpín todo ano, pero ese día queren subir todos no chimpín, hasta bueno, cuestións de moitos tipos, non? Quero dicir que en Cans e todos os eventos hai unha parte invisible, non? Que é moi complexa, non? Pensade que cando vades a un festival ou un evento que o estades disfrutando, hai moitísimas cousas invisibles para que unha persoa veña ou pase ben e este ali, e un traballo de moitos meses e de moitos anos, non? Sobre todo o que teñen as cuestións os eventos no rural e que son dunha logística moi complexa. Por un motivo, porque son dispersos. Digamos, a concentración abarata a nivel producción e a dispersión encarece, non? En todos os niveles, non? Tamén no nivel social, sabemos o que pasa tamén en Galicia con tantos núcleos de población, etcétera, non? Entonces, bueno, ali hai que montar todo desde cero e tamén as cousas valen máis cartos, é dicir, que non é o mesmo un festival urbano ou un evento urbano que se pode montar aquí en Santiago, como eu son amigos meus Losa e sobre todo Pela del Álamo, que é o director de curtocircuito, e, por exemplo, aquí hai un teatro no que xa ten un de seguridade, ten un acomodador, ten unha taquilla, ten xa un pouco, está asegurado, e todo eso, pois, ten o Concello. Nos todo eso non temos nada. É dicir, temos que partirlo de cero, temos que contratar persoas para poñer ali, ter un xenerador para que dé corriente, ter un seguro, outro gran lío, o dos seguros nunha zona que ten 4 rexímenes administrativos diferentes ali no territorio, outro gran tema é o espazo público, que ten tamén moito que contar, non? Entón, nós partindo desa logística e desta parte transversal, interxeneracional, o festival foise formando, digamos, nunha narrativa, nun relato de asumir conceptos que se asimilen do relato da contemporaneidade, non? Non sei se vos dades conta que estamos no 2025, no primeiro cuarto de século XXI, porque eu pensaba esta mañán cando veía a coronación de Trump, estaba pensando si pensábamos todas esas imágenes que había ali, de toda esa xente que manda no mundo ahora, si pensábamos que no primeiro cuarto cumplido o primeiro cuarto do século XXV íamos ver eso. Eu pensei que non iba a velo hai 20 anos, pero agora sí, non? Entonces, desde que empezou o festival, hai 22 anos que vai cumplir, hubo todo un cambio de paradigma no relato social, bueno, que hai que asimilar, non? Coa contemporaneidade. Ese relato ten que ver non só da identidade co que partiu, sino da igualdade. Temos un decálogo de visibilidade das mulleres en Cans, que o fixemos antes que outro Can, e que Donosti, que o fixo despois, incluso, de que nos marcamos nos coloquios, nos xurados, na participación a concurso. Todo eso témolo, digamos, autorregulado, non? Nos poñemos unhas normas aí. A sostenibilidade, obviamente, que é un tema que nos cambiou moito a partir da pandemia. Antes falábamos moito, pero actuábamos pouco. Eu creo que a pandemia nos cambiou moito a ese nivel de levantar o pé e desacelerar, e da accesibilidade tamén, tanto na accesibilidade física como na inclusiva. E cando se construye unha programación nun festival como o noso, todo eso está moi presente todo o tempo. É dicir, nós non damos un paso pensando en algo que non sexa un equilibrio nas actuacións musicais,
etc. Unha sostenibilidade, cando falo de sostenibilidade, hai moitos aspectos, pero tamén económica. Creo que Cans debe ser dos festivales e dos eventos que hai en Galicia que ten máis patrocinios privados, que non viven un amplio porcentaxe solo dos cartos da administración pública, cos que somos moi responsables tamén, por certo, pero sempre buscamos, pois eso, moitas vías, de moitas pymes locales que tamén teñen un vínculo emocional, bueno, e moitas empresas que lles gusta estar ali porque tamén teñen visibilidade, non? A partir de aquí e deste discurso básico, hubo unha construción dun discurso que foi o discurso o relato do imaginario de Cans, non? Seguramente moitos de vos agora pensades en Cans e pensades nun chimpín, nun can amarelo, e hai moitas outras cousas detrás, non? Que eso todo, algúns foron nacendo da casualidade, outros se foi construindo, non? Quero dicir, a nosa gran imaxe, que hasta esta semana ainda nos chamaron de un libro de texto da ESO, non? Do próximo ano, e é unha maravilla, non? Poder estar aquí a nosa imaxe nos libros de texto. Entón, todo este imaginario de actuacións nun invernadoiro, chimpíns que levan xente, estrelas que con o noso paseo da fama que pon a xente as pegadas no Turreiro de Cans, placas da memoria onde pasaron cousas, e sobre todo o can amarelo, que é o noso gran símbolo que está en todos os balcóns. O día do festival que fomos creando, e despois ese imaginario traballouse moitísimo tamén no discurso da comunicación. É dicir, se nós mandamos unha nota de prensa ao largo de moitos anos, que facemos moitas cousas e comunicamos moito, casi os medios van coller nun 80% a foto que servimos nós, non? E a foto que servimos nós é unha foto sempre estudiada, que vai con elementos que sabemos que van a ter difusión, e eses elementos, unha vez teña difusión, poñen en valor esa imaxe, ese discurso imaginario do festival. Para que sirve eso? Pois que nós somos o mellor un dos festivales de Galicia que máis merchandising vende, das súas camisetas, co can, con todo isto, pois a xente gustalle moito telo. E por qué? Porque o ve recurrentemente en moitos sitios, en moitos espazos, con moita xente coñecida que o leva. E tamén traballamos sempre unha imaxe que foi sempre moi positiva, digamos, amable, non? Sempre caímos ben a xente e intentamos ser empáticos, non? E todo eso porque está vinculado digamos, volvendo de novo aos veciños, sempre coa relación co habitado, non? Coa paisaxe humana como piar, non? Cando empezou o Festival de Cans e levábamos 3-4 anos, a min sorprendeume un ano porque empezaron a chegar a Cans arquitectos moi coñecidos, dos arquitectos máis grandes que hai en Galicia, non sei, Jesús Irisarri, Creuse Carrasco, Cristina García Fontán, que pasou por aquí, Luciano Alfaya, Emilio Rodríguez Blanco, se vedes quen son, todos premiados e multipremiados. E entonces empezamos a falar e me preguntaron, por que vides aquí, que vos sorprende desto, non? E entonces, puxeronme nunha dimensión que seguramente eu non tiña, que era a relación co espazo e co territorio, e que nos axudaron moito a analizalo, e fixemos varios proxectos, no 21 incluso, un proxecto de Creuse Carrasco, estivo basado no Festival de Cans, que na Bienal de Venecia de Arquitectura, que é unha das máis importantes do mundo, non? Esa Bienal de Venecia foi comisariada, como se chama este arquitecto e poeta catalán, agora non me sabe o nome, que morreu dali a pouco. E entón presentaronse 400 proxectos e colleron 40, entre eles este de Creuse Carrasco, con o noso rinconciño ali en Venecia, que era a reflexión sobre porque isto normalmente esta Bienal lanza un lema sobre os que os arquitectos traballan e propoñen e fan propostas, non? E para nós foi unha honra estar ali e, sobre todo, o que nos moveu a cabeza nun discurso no que eles nos guiaron e que lles interesa moito, que é a base, creo, de Cans en relación ao espacio, que é a reconversión do espazo privado, é alguén que ten un galpón privado,
en espazo público, que o abre o público, de acción cultural, non? Un espazo privado para jardar o millo e para as túas cousas e os teus aperos, convírtese nun dá un cambio total e convírtese nun espacio público aberto de acción cultural durante uns días, e iso pois era a base do seu discurso e moitas intervencións da paisaxe que fixemos, que nos puxeron tamén que nos fixeron reflexionar, e sobre todo os veciños, sobre o valor de determinados espazos, pois a beira do río, algo que estaba ali morto de risa e que non lle facían caso, na aldea con nada, e agora, gracias a moitas intervencións que fixo ali o festival, deronse conta que aquilo é verdadeiramente o pulmón verde da aldea, donde é a fogueira de San Xoán, donde son os magostos, donde todo o que antes era o torreiro da igrexa, que sigue sendo, non? Entón, isto é un pouco a introdución, e eu agora quería poñervos aquí 10 minutos, Martiña, cando poidas. Como non é un documental que teña aí un discurso narrativo, senón é máis ben para ver cousas que acontecen no Festival de Cannes, por debaixo tamén vos vou comentar algunhas cousas e ten que ver con todo este discurso que fizemos. Bueno, a ver, 5... Bueno, isto é a construción desde cero de todo. 3, 2... As efímeras dedicamos a personalidade. Colexios e educación, importantísimo para nós. Vamos ter unha clase preciosísima e espectacular con Pablo Romero. E vai nos falar do subtitulado das películas. Pasan casi 1000 nenos en 4 días. Coles. Forte sopra o nordés, pola eira do camiñar, parece non ter final este tempo do revés. Dalle aire, dalle ben, que a nos non nos van sentar, non damos un paso atrás, mentres a saque beber. Cantas levamos no lombo, cantas temos que aguantar, pero aquí estamos de pé por entre as ondas do mar. E ainda que sopre o vento na ría, e ainda que non pare de chover, seguiremos aquí agardando mencer para poder ver o sol outra vez. A música é moi importante, sempre cada día remata con música. Viu moitas mulleres que viron a película, que se sentiron identificadas, que nos contaron historias Coloquios no torreiro de tan Cannes. increíbles, que nos agradeceron tanto que se contase esta historia de mulleres obreiras que moitas veces, bueno, case nunca se contan, non? Natureza son dous proxectos que entroncan moi ben, non? Que conviven moi ben, que queren facer comunidade, que apelan ao colectivo, que apelan a experiencia. Matria tamén é unha película que é da xente corrente, da xente da rúa. Este é un festival, pois tamén Que liastes, que a miña tía que ten casi 80 anos foi ver a película, volveu a casa e deixou o meu tío. É o can de pedra que está na entrada da aldea e que homenaxean os veciños cada ano para arrancar o festival. Temos a Anselmito Zairino aquí hoxe o noso canal. No me miras como si no estuviera aquí. Hace rato siento que tengo que partir. Como yo quisiera poder irme de repente y alejarme de la gente, solo con el sol enfrente ir a encontrar
las nuevas canciones y las viejas bendiciones que nos llevan de repente a liberarnos de prisiones de ansiedad. Tu silencio ya no me deja ni cantar. Necesito o Muro dos Chimpíns é como nos homenaxe a cada veciño un ano, cada ano un veciño. Que diga que no existe lo que antes tú me diste, lo que algún día me diste ya no está. Y si es que feliz yo volveré a nuestro país y cantaremos pa' que goce melodías a dos voces hasta el fin. Que me creen eso, que me creen que xa non hai nada para min. E é mentira. Un concurso de pintar o cine na rúa, de pintura rápida, que ten moito éxito tamén. De libros de cine que se chama Lendo Cine, de tapas en base a unha película. Hai un día que o festival vai ao Pobo, o único día que vai ao centro do Concello, ao centro da vila. Vamos entrando, sí, vale. Je suis le fan de la place Dauphine et la place Blanche Mauvaise Mine. Presentación de proxectos que van vir en as primeiras imaxes do Corno que logo ganou Donostia. Moitos medios que veñen tamén do Estado. Les chambres sont imprimés, les ouvriers sont déprimés. Les gens se lèvent, ils sont brimés, c'est l'heure où je vais me coucher. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Il est 5 heures, je n'ai pas sommeil. Estoy aquí desde 2 días y hacemos unha retrospectiva dunha cineasta internacional cada ano. Me siento como en casa por muchas cosas, porque me impresiona mucho y me gusta mucho la manera de compartir todo, la manera de cómo toda la gente se implica, y necesitamos mucho más Festival de Cannes en otros lados. ¿Quieres quedarte algo? No, queda como seguro. Que decíalle Paco Isabel, queres presentalos? Que, non sei, igual o que hai que presentar é quen somos os demais. Pero bueno. Voy repitiendo mentalmente cada cosa que me jode hasta que logro que me joda el doble. Me boicoteo, me censuro, me desarmo, me disuelvo, me comparo con quien no debo.
dado la locura de venir aquí, porque quiero mucho este festival, quiero mucho a Pato y quiero mucho a la gente de Cannes. Colocación das estrelas no Turreiro con momentos máis emotivos. Que se rían en Cannes, Francia. Esto es maravilloso. Este foi o ano que homenaxeamos a Luís Zaera e o homenaxeado o momento máis relevante. Non temos nome nin idade, cargamos o peso da eternidade. Se ollas o ceo na escuridade, xunto ás estrelas verasnos brillar. E se na noite ti queres bailar, xa están as boiras o seu aquelare, a túa vida van a ser fiare, acompañada do seu cantar, acompañada do seu cantar, Este premio non é meu, pero non só meu, é de todas as compañeiras que sofren censura, represión, abusos, que pagamos todos, que pagades todas na CRTVG. Vale, agora sí. Bueno, pois eso só é un anaco. Bueno, aí vistes moitas das cousas que estiven contando, non? Que teñen que ver coa iconografía, con montar todo de cero, con este imaginario que construímos en Cannes. Vedes que o can amarelo está por todos os lados, bueno, as casas, os galpóns, aí veías dous espazos máis grandes, que non eran exactamente casas, que eso son no Porriño, que o día que baixamos ese xoves, que é un bello salón de baile, que é un círculo, unha sociedade recreativa que é ali, que é onde facemos sempre a apertura do festival, porque senón, bueno, ese é un sitio que mete 200 e pico persoas, non? E é onde abrimos o festival sempre o xoves, non? Que cando comeza. Entón, bueno, aí se ve toda esta logística desde cero. Hai dúas carpas onde facemos despois as actuacións na última hora do día, onde remata aí, se entregan os premios, e o resto, pois, bueno, é todo por ali, xente polos camiños, encontrándose, tomando unha cerveza, desfrutando. Incluso ano pasado, isto é de hai 2 anos, o ano pasado choveu, pero non resistimos a chuvia igual. Quer dizer, a xente luce menos, pero veu igual, e a pesar de ser a maioría ao aire libre, pois, bueno, sempre temos saído aí a
a flote, non? Bueno, vou a falar un pouco máis e despois tamén quero que fagades preguntas, que me podedes preguntar, e estou aquí encantado de respondervos, non? E, bueno, Cans tamén ten un modelo de funcionamento un pouco peculiar, non? Porque Cans é unha asociación cultural sin ánimo de lucro que, digamos, se reúne periódicamente. Hai unha cousa que chamamos o núcleo, que é un grupo de 15 persoas que toma as decisións estratégicas do festival. Unha vez rematado o festival, cada quen ten a obriga de redactar un documento non moi amplio, 2 ou 3 folios do que foi mal, do que foi ben e, sobre todo, do que foi mal. E a partir de aí trazamos unhas liñas vermellas de cousas que hai que correxir. Por exemplo, eso está metido nun subval que hai aí 10 camiños que cortar. E entón hai metidas polo monte, non sei cantas personas, ou mellor 30 ou 40, cortando os camiños para que non pasen coches e se metan aí, claro, sobre todo de noite. Entón, todo eso, pois, un sitio, os coches colábanse moito, hai que meterse máis seguridade, nesa reunión se debate. Entonces, vale, orzamento, aí temos que meter máis seguridade para coches, ou a limpieza foi deficiente, vale, pois entón temos que meter unha partida para a limpieza e aumentala, e todo eso sae do documento colectivo que trazamos. E digamos que ese núcleo me otorga a min un mandato executivo, non? Para trazar sobre isto, tipo, os grupos de música non funcionaron, polo tanto os recursos de barra menguaron, polo tanto hai que variar eso, hai que buscar unha dotación maior, etc. Entón, todo eso se analiza para aplicalo ao orzamento do seguinte ano ata onde poidamos chegar, obviamente, quero dicir, equilibrando, non? E ese é un pouco o tal. Cans, durante o festival, na última edición, fixo 155 contratos a xente. Bueno, non contratos de 2 días, de 3 días, de 15 días, de unha semana, de un mes. E o que dá o festival é, por exemplo, a moitos rapaces da aldea fai o seu primeiro contrato laboral, non? Cousa que me enorgullece moito. Un rapaz que este na universidade con 17 ou 18 anos e que traballa, pois, é dicir, temos un apartado que son os guías dos camiños, que son nenos entre 8 e 12 anos, que é o eslabón máis primeiro do festival, onde se incorporan, pois, a guiar a xente nos camiños, a entregar os folletos, a guialos, porque, bueno, hai moitos espazos a onde enviar a xente, e despois van medrando e vaise cambiando dentro de cada departamento hasta que teñen 18 anos, e cando son maiores de idade, pois, facemos un contrato, pois, uns están en producción, outros nas proxeccións de salas, outros acompañando os colexios que veñen pola mañán. Bueno, hai moito traballo que facer aí e non damos abasto, non? Entonces, ese é o modelo de funcionamento que temos, non? E despois, durante todo o ano, establecemos unhas correntes, que eu chamo as correntes soterradas da aldea, non? Que manteñen a aldea aí en tensión a todos, non? Que no verán fixemos unha reunión con nenos, con maiores, que se chamou Focus Cans, con nenos da aldea, para dicir, a ver, vos vides aquí a colaborar no festival, pero logo non vides as pelis, por que non vides as pelis que hai para vos e todo eso? Bueno, pois van a programar eles unha parte, por exemplo, non? Que fixemos con eles aí, de tratar de escuitalos. Facemos cada ano un documental que rescata a memoria da aldea, bueno, a memoria en moitos ámbitos, non? Sobre todo de persoas maiores que registramos, que iban a morrer, porque nos damos o valor de... Eles creen que a súa memoria e os seus saberes que non tiñan valor, hasta que nos chegamos ali e os registramos, e das cousas que contaban da toponimia que se extinguía, de tradicións. Este ano, por exemplo, vamos a facer o documental, este ano en febreiro, dentro de un mes, que vamos a ver se facemos algo. Resulta que Cans, antes de polo festival, foi coñecido por unha gran traxedia. Eu creo que antes da traxedia de Angrois foi a maior traxedia terrestre que houbo na historia de Galicia, que ao mellor non sei se moitos escoitastes falar, os de máis idade, pero ali no 55, é dicir, en febreiro do 25, hai 70 anos, un autobús que iba á feira a Pontareas con feirantes volcou diante dun colexio de nenos, por certo,
e morreron 32 persoas queimadas, porque quedaron atrapadas nas chamas, e aquilo marcou a toda unha xeneración de nenos que agora xa están nos 80, que estaban diante dese colexo. Era un sábado, antes había colexo os sábados. E iban á feira e aquilo foi tremendo, non? Tremendo, porque, bueno, a morgue instalouse no colexo dos nenos, os nenos iban á escola tirando a carne queimada, escribindo no País fixen un reportaxe que se titulaba Cuando Cans foi Angrois, que en realidad falaba da heroicidade dos veciños, e os veciños decían, estamos chorando de ver na tele Angrois, e vemos todo isto do ADN, e vemos todo, e dice, a onde iría aquí cada un a enterrar? E lle decían, estes son os teus, vale, non? Entón, nos vamos a rescatar este ano a memoria de eso, de 70 anos despois deses nenos que estaban ali, que están vivos, e iso tamén o fai o festival con un equipo que é como un curso que facemos con un profesor, e entón hai como 12 alumnos entre 70 e 15 anos, algúns controlan algo audiovisual, outros non controlan nada, traballan na documentación, etc. E cada ano, bueno, vamos facendo un documental, non, que rescate aí un pouco a aldea, non? Bueno, entón, xa vistes aí un pouco despois construir nos contidos, pois unha grella dos contidos que sea atractiva, con moitas cousas, con cine, con coloquios, con todo é sempre moi corto en Cans, non dura máis de 1 hora e cuarto, excepto algunha película e tal, porque tampouco vamos a engañarnos, non é o sitio máis cómodo do mundo, ten moito encanto, pero isto está, digamos, feito para que a xente se atope nos camiños, para que cambien de unha casa a outra, para que haxa un encontro da xente que vai aí ao festival, non? E, bueno, isto un pouco tamén o que iba a decir, bueno, o que decía antes de toda esta parte invisible que ten de moitos regímenes xurídicos, porque isto en un territorio e a ocupación de espacio público, outro gran tema nas actividades culturales, o aire libre, sean nas vilas ou nas aldeas, non? Ali unha parte da igrexa, outra parte da asociación de veciños, outra parte do Concello e outra parte do Ministerio de Transportes e Carreteras, porque unha parte desa carretera sigue sendo do Estado, o cal é un lío para cortar, que é a carretera central de Cans, e cada quen ten o seu papeleo, ten o seu seguro e ten a súa idiosincrasia de negociación, non? Entonces, bueno, todo isto é complexo xunto a un verbo que usa o festival, e é o único festival do mundo, creo, que usa recurrentemente o verbo desbrozar, porque hai moito que desbrozar ali antes de que empece o festival, e temos a palabra desbrozar na boca todo o día, non? Cousa que outros festivales non creo que puderan ter. Entonces, bueno, simplemente para rematar, que eu que quero tamén reivindicar é un modelo digamos, isto na agricultura hai unha agricultura intensiva e unha agricultura extensiva, non? Escoitaríades falar destes términos. A agricultura intensiva é aquela que con todos os medios busca a explotación rápida, non sei se dicir, sin ningún tipo de escrúpulos ou do que sea, para sacar o maior rendimento no menor tempo posible. E a agricultura extensiva pois é a que traballa no tempo, a que leva, pois non sei, nos procesos ecolóxicos, nos procesos das colleitas, e a que traballa pois todo o ano, casi coas estacións, non? Isto se pode aplicar á cultura do mesmo xeito, que no que estamos en Cans, non? Nos consideramos que somos un modelo de cultura extensiva frente a modelos de cultura intensiva de macrofestivales, por que non citalos? O Son do Camiño, que está moi ben, reporta moitos cartos á hostelería, non sei se alguén máis, e aos promotores, que reporta moitos cartos. Eu tamén teño traballado en comunicación, moitos tal, pero desde logo non é o meu modelo, non? Sobre todo, total, para acabar no que está acabando, que é o que sempre pasa, que os cartos públicos que se dan sin concurrencia competitiva, como neste caso 3 ou 4 millóns de euros, acaban nunha empresa que acaba a súa vez absorbida por outro macrogrupo económico e acaban
que el jefe dese macro grupo económico é David Petraeus, o ex jefe da CIA. É dicir, isto non é unha elucubración de bulo, non sei que, va desas páxinas de economía, e aí o vedes, non sei se sabedes quen é David Petraeus, pero foi un señor que foi o jefe da CIA, que pertenece, é o xefe dun fondo de inversión que se chama PKK, e ese fondo de inversión que está en todo o mundo, como son estes fondos de inversión, e entón o que medra aí, entón é unha forma de, como sempre pasa, non? Privatizamos o público, pero colectivizamos as perdas despois, non? Colectivizámolas. E entonces, nos, desde logo, ese non é o noso modelo, non? Que é un modelo de intentar, encantaría nos dar becas aos rapaces, encantaría nos ter moitos cartos para facer moitas cousas, pero a nosa premisa sempre é un pouco eso, a participación das persoas, arraigar no medio, medrar na comunidade e provocar reflexións de moito tipo, non? Pois desde que está pasando coa auga da aldea, que está desaparecendo, as augas do sistema de regadío, e iso podese facer a partir dun documental, a partir de moitas cousas, é un gran tema este da auga nas aldeas, e o que buscamos pois é eso, provocar ese tipo de reflexións, en certa medida. Creemos que nestes 22 anos, eu polo menos así o creo, non sei se é unha ensoñación miña, pero creo que o festival axudou a transformar algo, sobre todo no sentido de que a xente fai reflexións agora sobre cousas que antes non fai. Ali na aldea hai nenos que medraron co festival e, sobre todo, tuvo un impacto artístico innegable. Numerosos cineastas que se formaron ali, que pasaron por ali como curtometraxistas, Jaione, Camborda, que gañou ano pasado en Donosti, Álvaro Gago, que estaba aí, que tamén fixo esa peli maravillosa Matria, en fin, un montón de cineastas, un montón de actores. A Luís Taera demos aí o premio, pero Luís xa nos albores do festival, nos primeiros, ganou o premio a mellor actor. O propio Javier Gutiérrez, que estaba aí tamén ao principio. Entón, todo isto, creemos que nós sí que provocamos un impacto social e artístico e, en certa medida, unha pequena reflexión sobre moitos modelos que teñen que ver co territorio e con todas estas cousas que comentei aquí hoxe. Moitas grazas, Alfonso. A verdad que hai moitos motivos para facer un coloquio, para preguntar. Eu un pouco como arranque te quería preguntar, xa que é un festival fundamentalmente de curtametraxe, e a curtametraxe que son esas películas que duran menos de 40 minutos, pero que teñen realmente moitas dificultades para chegar ao público, porque non hai salas onde velas, porque as televisións non as pasan, por cantidad de problemas que hai. Sin embargo, é un sector que ten unha gran vitalidade en Galicia. Non se dixo aquí, pero o festival dá un premio cada ano dotado económicamente para as mellores curtas. Eu quixera saber, nestes 20 anos de experiencia, cal foi a evolución dese sector do audiovisual en concreto? Iso está ben, porque sempre que me pasa que vou aos sitios de falar do Festival de Cannes falo de todo menos de cine, como podedes ver, non? E o cine tamén é importante, que foi o que empezou eso. Pois a evolución, sobre todo en Galicia, foi moi interesante, porque hai 20 anos, a principios do século XXI, calquera que tiña uns certos coñecementos e unhas certas habilidades, digamos que era, non sei, arquitecto, diseñador gráfico, digo porque se me están ocurrindo exemplos de xente que pasou por ali, non? Sigo sabendo, pero menos. Facía, digamos, unha curta e a presentaba, e había bastantes perfis deso, non? En certa medida. 20 anos despois, o perfil mudou totalmente nun sentido clarísimo, que é o da formación. Non digo que estes perfiles que tal non os fixeran ben ou non fixeran mal, tal, pero en certa medida non tiñan a formación técnica ou teórica, e ti, como profesor, sábelo ben, porque tamén o terías visto aí na vosa facultade, que, por certo, evolucionou moi ben
facendo os traballos audiovisuales, porque hai outras escolas que non evolucionaron nada nese traballo, pero o que quero dicir con eso é que agora presentas un chaval de 25 ou 30 anos, agora estamos na selección de obras, por exemplo, e tú ves as curtas e chámache a atención e dices, a ver, non teño controlado este, non? Que máis ou menos no arco tes todo o mundo no radar, pero alguén que non teña no radar, e vas ver, e ese chaval ten xa 3 másters, estudiou en 3 países, formouse en non sei cantas escolas técnicas, na escola documental de non sei onde tal. É unha formación que é apabullante. Fala 4 idiomas cada un deles. Pero estou dicindo, non é unha excepción de un ou dous, un montón deles. E a min eso pareceme increíble, o paso que se deu na formación, non só aquí, senón no de atreverse a sair. Hai 20 anos non había tanta xente no audiovisual e tal. Agora estudian aquí, vanse a Barcelona, vanse a, coñece xente que estudiou en Praga, que estudiou en Dinamarca, que estudiou en Estados Unidos, que estudiou en Londres, moitos que estudiaron en Londres, e que adquiren uns coñecementos e teñen un atrevemento, unha osadía, unha frescura, pero sobre todo o cambio máis brutal foi, sin ningún xénero de dúdas, na formación. Sí. Bueno, o coloquio está aberto. Parabéns pola charla, moi interesante. Falabas das subvencións que maioritariamente eran subvencións privadas. Supoño que tamén accedéis a subvencións públicas. Sí. E quería saber cal era a proporción, así, e se é incondicional. Vamos a ver, sí, claro, ningún evento cultural pode sobrevivir en Galicia sin axudas públicas. É moito menos un que teña nun contexto rural como o noso, porque precisamente as axudas públicas, porque en algún momento xo debatín con algún político, son para, non somos, o festival é, digamos, o intermediario para chegar a un sitio onde as axudas públicas directas, por moito que as desen, non iban a chegar, non? Que canaliza eso, canaliza, por exemplo, a chegar ao cinema a unha comunidade que non ten acceso habitualmente ao cinema, a 1000 nenos que eses 1000 nenos non van a ver unha película na Cidade da Cultura, se a poñen. Ou mellor si os levan, se é público cautivo, como chameu, o que mandan nun autobús pechado e o meten para ali, non? Para ir. Pero entonces, as axudas son necesarias. O modelo como é? Nos festivais en Galicia, en España, e nas diputacións en Galicia, sobre todo en dúas, na de Pontevedra e na de Coruña, hai unha concurrencia competitiva a que ti te presentas. O sea, antes o que había un modelo, pois que daban cartos a dedo, non? E ese modelo afortunadamente extinguiuse, porque era un modelo aleatorio, polo que eu leitei moito por extinguilo, non? Que eu tamén estuve na formación de Proxecta, que é a coordinadora de festivais de cine de Galicia, non? Da que sigo ainda tamén formando parte como directivo. E o problema aquí é que se collían unhas cantidades a dedo aleatorias, se daban, que sigue pasando, pois, por exemplo, hai unha concurrencia competitiva que podes aspirar cada festival a 50.000 euros, non? Que a nos, por exemplo, a Gadic, a Xunta de Galicia, pois nos deu 38.000 euros o ano pasado. E son públicas e concurres. E entonces os festivales que quere e non lle convén, dalle unha axuda a dedo, como o Festival de Ourense, por exemplo, e non entran esas axudas porque así pasa dos 50.000 euros o darlle unha axuda directa. Que tamén loito contra eso, e xa yo dixe varias veces, e yo digo varias veces públicamente que hai como un oscurantismo que nunca dicen exactamente a cantidade que lle dan nesa maraña que teñe. Eu sou moi crítico co Festival de Ourense, entón mellor que non arranque por aí, se non me denuncian xa. Pero que é un modelo que para min non creo que tal. Entonces, nós presentámonos a unhas axudas que hai do Ministerio de Cultura, o ICA, que se chama Instituto de Cine, a unhas na Diputación de Pontevedra e a unhas en Agadic, na Xunta de Galicia. Todas por concurrencia competitiva. Que quere dicir concurrencia competitiva? Que hai unha parte do baremo que é técnico, pois tú puntúas se tes X espectadores, se tes X contratacións, se faz X cousas.
e outra que é máis subxectivo, e aí hai sempre pois, un xurado aparte, non, digamos, de expertos, de 3 ou 4 que valoran. He de decir que a nivel xeral pareceme bastante digno todo, é dicir, son administracións de diferente color, todo e tal, pero porque estás moi suxeito a uns parámetros. Un deses parámetros puntuables, bastante alto, é a equivalencia e o porcentaxe de recursos públicos e privados que xeneras. É dicir, nos privados enténdese que son, nos dividímoslo en dous, pero é unha división nosa interna, que son, de un lado, patrocinios e de outros recursos que xenera o propio festival, tipo, pois, as barras, o merchandising, pois, os anuncios que facemos nunha pantalla LED ali. O festival pois, xenera uns recursos propios e se preocupa, ademais por eso, non? O Festival de Cans ten un orzamento de, eu creo que este ano son uns 325, 330.000 euros, dos que o 60% é privada. O sea, e o 40, ou incluso un pouco menos, creo que o 38, é público, non? Quer dizer, que eu creo que é dicir, se marcharan todos os recursos públicos, igual ainda abaneábamos, pero igual ainda seguíamos. Outros é máis complicado que lle pasara, non? Bueno, despois tamén, os recursos públicos temos un convenio co Concello de Porriños, e xa un convenio porque os concellos obviamente non teñen capacidade para, non vai haber un concurso público nun sitio que hai un festival solo. Entón, de todas formas, teño que decir con orgullo que eu negociei cos políticos ali, dixenlle que había un convenio que se aprobase por unanimidade de todo o pleno ou que non nos servía. É dicir, que fose que o apoyasen todos, nos falamos con todos e acordamos pois, unha serie de cousas, e tamén nos enorgullece moito que eso fose aprobado unánimemente, non? E entón está aí, eso cada ano pois, xa se vai renovando hasta que haxa que negociar, digamos, unha nova remuda, digamos, por así decirlo. As preguntas? Mira, eu che quería preguntar por o impacto que pensas ti que tuvo ou que ten o Festival de Cans sobre a conformación de outros eventos culturais, especialmente en Galicia. Esta filosofía que ti pos de manifesto, que é a que está no fondo do propio festival, si pensas que ha tenido impacto en outras localidades, en outros territorios a nivel de Galicia, si pensas que se considera como unha alternativa a hora de plantexearse o gran concerto, o gran evento este que te falabas, ou esta filosofía de autenticidade, de complicidade con os propios veciños, da identidade co territorio, etc. Gracias. Decir que sí, resumilo moi escuetamente, pero Cans nace, isto que estamos falando de que esta mañá empecé a reflexionar moito sobre o primeiro cuarto do século XXI. E entón Cans nace no 2004. E Cans nace porque eu vinculo, eso non o sabía daquela, vinculei no co tempo, a uns antecedentes de algo que pasa en Galicia que para min é moi relevante e que marca a sociedade, que é o prestixe. Eu asocio a eso porque alguén me pode dicir, non ten nada que ver. Eu creo que sí, porque aí axitouse moito a xente culturalmente, independentemente dos cabreos ou de manifestacións colectivas e de todo, hai unha axitación cultural que eu creo que tamén é orixe dun cambio político que despois hai en Galicia, dali a 2 anos, e aí xusto nese momento aí hai varios festivais de cine en Galicia que temos por aí entre 20 e 22 anos. Entre eles está o Curtocircuito, que naceu un pouco antes, está o Playdog de Tui, que naceu un pouco despois que a nós, estamos nós, está o S8 de Coruña. E entón, eu creo que somos todos nacidos de un contexto de agitación cultural que hai, non? Que é o que provoca, vamos a facer algo, e vamos a montar algo, e vamos a isto, non? Entonces, por un lado eso. Despois, eu creo que sí, indudablemente, eu vexo moitas influencias e moitas cousas que se foron facendo despois,
de eventos que aínda agora mesmo se están facendo no entorno rural, que hai un tema aquí que tamén me gusta falar a min deso, que che quería contar, e incluso, bueno, se sabes ou sabedes, o Festival de Cans foi materia dunha tese de doutoramento, que a tese de doutoramento que fixo Fran Núñez, o que é director do Centro Dramático Galego agora mesmo. Hai uns no 17 ou por aí, non? El fixo unha tese sobre todo o modelo de que era Cans, que aplicou tamén unha metodoloxía de medida sobre a xente que viña, incluso un impacto económico en base a enquisas, en base a que estuve en na lectura da súa tese aquí na USC, non? Entón, está publicado nun libro que se pode descargar, que está aí en Agadic, onde analiza todo eso, non? E entón, con respecto tamén a isto, sobre todo nos contextos de festivales realizados en entornos rurais, aquí pasa unha cousa despois da pandemia. Pasa que de repente hai unha chuvia de millóns de Europa que van a un nicho que é sostenibilidade, emprendemento rural, etc., que van estes links. Entón, eu creo que aí hai unha certa implantación de un sistema que eu bautizo como rural washing, que xente, e cando falo de xente falo promotores ou pensadores ou agitadores, como quedamos, que collen modelos urbanos para facer un evento implantándoos en contextos rurais. Entón, eu creo que é como coller un hábitat, unha especie que é de outro hábitat, e plantala nun sitio, entón tes moitos cartos e tú falos porque eu, vexo as cousas que se fan, está ben, que consigan cartos, que se fagan, que se mova a cultura, pero eu creo que en contexto rural non vai sobrevivir no tempo nada que non este enraizado e conectado coa comunidade local e que traballe coa comunidade local. É dicir, isto que falaba antes dos macrofestivais e da compra de fondos de inversión e tal, eso non vai pasar en Cans. O mellor desgraciadamente, porque se non me pagará unha pasta, non vai pasar porque isto non é o modelo del Primavera Sound ou del Sonar que tanto podo facer en Barcelona, en Madrid e tal. Isto é como un carballo. Está ali e non se pode arrancar. Está ali porque o seu valor é a paisaxe humana. Entón non se pode arrancar a paisaxe humana e trasplantalo a outro sitio con esa paisaxe humana. Que alguén o faga en outro sitio co traballo da comunidade local e coa paisaxe humana e con ese enraizamento e con eso tal, pois sí, pode ser, pero non este, ou con cousas que colla dali, non? Do noso modelo, que a min me parece ben, e eu vexo, poden negalo moito se queres, pero eu vexo cousas que son collidas dali e tal, e a mí me parece perfecto, non me parece mal, tanto se dicen como non o dicen, vexo que son modelos, incluso no relato, pois que saen de aí, non? Que nós non aprendemos en ningún sitio, porque non fomos a ningún máster de cultura e a máster de nada, entre outras cousas, porque hai 20 anos non o sabía. Nós aprendemos a base de achatarnos o nariz, de darnos coas portas nos fuciños cando íbamos a falar a sitios e aprendemos facendo, non? Entón, nós tamén, há moita xente que nos ven a pedir referencia, a pedir consello, bueno, pois a veces tamén yo damos, sobre todo por ali cercanos ou tal, sobre todo o que non hai que facer. O que hai que facer, pois pode velo cada un e ter unhas ideas, pero nós sabemos bastante o que non hai que facer, onde fracasamos e onde nos foi mal en determinados aspectos, non? Eu aínda sigo sin facer o que hai que facer, pero vamos explorando cada ano, pero o que non hai que facer, sí. Deso sí que fomos collendo unha bagaxe, non? Máis preguntas? Moitas gracias. Eu quería saber, se entendo ben, isto non só está dedicado ao cine, está aberto a todo o produto visual, entendo, series de televisión, documentais, e que non... O festival non só se ciñe ao cine, sino tamén está aberto a outros produtos audiovisuales. A miña pregunta moi sincera é se está aberto a outros produtos habituales como son series para a televisión, documentais, etc. Sí. O festival é unha cousa que non variou desde que naceu.
unha tarde de sábado de hai 22 anos. O corazón do festival é o concurso de curtametraxes. É o que decir, bueno, este ano hai 13.000 euros en premios, está aberto agora hasta finais de febreiro. O concurso de curtametraxes é a esencia do festival, de moitas categorías, de ficción e animación, de documental, non ficción, ou hasta unha categoría que hai de máis de escolas de menores de 25 anos, que se chama Novas Camadas, e que a verdade é que é moi chula. Despois que hai? Hai un concurso de videoclips, porque nos, outra xente considera máis un xénero menor, nos creemos que é un gran campo para experimentar o audiovisual, e a partir de aí son concursos que teñen xurados e dotación económica. E a partir de aí hai seccións paralelas, nas que o mellor o festival proxecta 6-7 longametraxes en cada festival, que teñen que ver, non sei, neste festival era a veces longametraxes que son de estrea, pero non temos concurrencia competitiva, polo tanto, a veces temos menos opción a ter unha estrea, ou longametraxes que tuveron o seu percorrido, como foi neste caso Matria, pero que lle daba un plus ao festival, como era a presencia de Álvaro Gago, a presencia de María Vázquez, que era homenaxeada, que era protagonista e homenaxeada nese ano, e entón os coloquios sempre son moi benvidos ali no Turreiro de Cans e todo eso. E despois, isto que viches aí ao principio, dos veciños, que hai unha ruta por toda a aldea, cos veciños que van cantando en determinados lugares, van coñecendo. Eso parte do documental previo, o sea, todo parte dun vínculo co audiovisual previo que facemos, non? Ou as tapas, esta aí, neste caso era a tapa de Matria, pois que este cociñeiro veu a película, fixe unha proposta sobre unha tapa, o ano pasado o Corno, ou de pintar o cine, que é de secuencias das películas do ano. Entón, todo vai tendo un link, non son todo competición, pero a esencia, o que se celebra o día grande do festival, que é o sábado, que é sempre o día grande, pois é o concurso de curtametraxes, que é desde onde saíron, pois eso, moitos cineastas, aínda que logo o festival ten unha línea argumental en cada ano, que é que eses curtometraxistas, que foron curtometraxistas e se foron construindo en cineastas, como Álvaro Gago, como Jaione Camborda, como a Sonia Méndez o ano pasado coas Neves, que sigan pasando polo festival como un xeito de que o público vexa aquel momento no que comezaron sendo máis rapaces e se vas vendo como se vai construindo a súa obra como cineastas, de xeito que hai moitos que xa teñen relación hasta cos veciños de tomarse un viño, de tal, que xa os coñecen de varios anos pasando por ali, e iso tamén é o bonito do festival, de que van a unha casa, están eles pola súa conta e potenciámosla ademais, sabes, todo o que podemos, porque consideramos que iso é a esencia do que fai diferente aquí o festival. Algúnha pregunta máis? Bueno, pois, en primeiro lugar, darte os parabéns polo teu traballo, pola túa labor tan importante dentro do festival, agradecerte a túa presencia aquí, en nome do Ateneo, entregarche un pequeno obsequio institucional, como recordo este día. Nada máis e moitas grazas. Gracias.